Son Antía Fernández López e son directora de innovación en Gradiant. A min sempre me gustaron as matemáticas, sempre me gustaron a física, entonces o que fixen no momento no que me tocaba estudiar carreira, eu, como unha mente que teño bastante organizada, puxen nun papel a lista de que me gusta, que non me gusta, que quero facer, que non quero facer, que asignaturas se me dan ben e cales mal. Fixen clic cando vin que na parte das enxeñerías, en concreto na enxeñería de comunicación, estaban todos os puntos positivos aos cales eu me quería adicar, comparado coas outras onde tiña as listas con menos puntos positivos. Estaba un pouco implícito, non? Fixen clic cando eu comprobei que a miña forma de escoller carreira era moi lóxica e moi matemática, como tamén son así as enxeñerías. Pois eu comecei a miña carreira profesional aquí, en onde estou agora en Gradiant, e ao principio, claro, pensaba eu que a enxeñería podería ser estar moito tempo detrás do ordenador programando. Eu fixen clic cando vin que había moitas máis tarefas máis alá da propia programación por detrás dos ordenadores, que o traballo en equipo, coordinar proxectos e, sobre todo, traballar tanto co equipo onde estaba eu como co cliente para o cual nos facíamos proxectos de innovación. Entonces, fixen aí clic cando vin que, ademais dos ordenadores e a tecnoloxía, esa tecnoloxía iba a axudar ás persoas e ás empresas que están tamén detrás desas persoas. Esa mezcla de ambos mundos foi o que máis me fixo clic, a verdad. Para que a xente faga clic, creo que temos os tecnólogos unha labor moi importante de divulgación e de dar a coñecer o que facemos na TIC de xeito que sea entendible para todo o mundo en xeral. Entón, así verán como as TIC van moito máis alá de poder estar detrás dun ordenador, sino que a día de hoxe as TIC están en todos os sectores, están na alimentación, na agroalimentación, están na educación, están na saúde e fan falta as TIC para poder mellorar en todos os ámbitos, tanto da sociedade como nas empresas. Para chegar ás nenas hai que ir desde moitos puntos, desde os colexios, as propias institucións educativas necesitan ter actividades nas que lle expliquen que se poden facer coas TIC, que van moito máis alá que programar un robot, que pode ser programar un robot, que pode ser para asistencial ou saúde, etc. E tamén que moitas referentes, como podemos ser nós, vayamos aos colexios, e tamén aos pais, porque moitos pais que non teñen formación TIC tampouco son conscientes de que os seus fillos e as súas fillas poden estudar carreiras tecnolóxicas TIC. Fai clic. Día Internacional das Nenas nas TIC.